Bueno, o 16 de maio, moitos nos vimos na Serra da Groba nunha mobilización que eu creo que sin precedentes, non? Na que se convocada por máis de 60 colectivos, na que se manifestaron 1000 persoas un día de chuvia na Serra da Groba, que amenazaba chuvia, polo menos. Bueno, pois, o titular da Voz de Galicia foi unha caminata de senderistas, ese foi glorioso, non sei se o viches, pero aquí na edición de aquí foi unha caminata de senderistas, protesta por os eólicos. A verdade é que éramos moita xente, a min sorprendeume gratamente, porque éramos moita xente expresando ali o noso malestar con este sistema de enerxía que, bueno, que nós non estamos en contra dos eólicos, pero non a calquera precio, non? E non para expoliarnos, dende logo, o territorio e a enerxía e seguir pagando as enerxías máis caras do Estado, non? Nese lugar onde estábamos prevese a instalación de entre 44 e 45 aerogeneradores, non se sabe ben, repartidos en 7 parques, pero, bueno, a verdade é que todo o que rodea o tema dos parques eólicos sigue sendo unha incógnita, non? E Luís non lo poderá explicar mellor, unha incógnita por parte da Xunta de Galicia. Eu creo que están vendo que a reacción da xente é forte, porque realmente buscamos enerxías alternativas, pero non a calquera prezo, e sabemos de como se fai coa enerxía con gobernos do Partido Popular, non? Ao final expolian o patrimonio natural para o enriquecemento de uns poucos. E quero resaltar tamén unha manifestación realmente importante que tivo lugar en Compostela o día do Medio Ambiente, o 5 de xuño, e na que participaron e apoiaron máis de 130 colectivos e participaron miles e miles de persoas que encheron a Praza do Obradoiro, e que realmente foi absolutamente impresionante, porque estando en pandemia, con todas as restriccións, pois convocouse a un montón de xente, non? Bueno, eu xa vos deixo con Luís Bará, seguro que a maioría de vos o coñecedes, ele é deputado no Parlamento Galego, deputado polo BNG, esta é a súa segunda legislatura. Foi tamén concelleiro en Pontevedra, teño aquí a chuleta, Luís, dende o 99 ao 2005, fuches concelleiro en Pontevedra, e foi que aí foi onde nos coñecemos, bueno, director xeral de Creación e Difusión Cultural da Consellería de Cultura no bipartito do 2005 ao 2009, onde impulsou iniciativas tan interesantes como o Culturgal, que aínda hoxe é unha referencia da cultura galega a nivel de país, como todo o que ten que ver co patrimonio material, a proxección internacional da cultura galega e, sobre todo, algo que lle temos que agradecer moitísimo, e eu personalmente, e creo que en Tomiño lle agradecemos tamén, que é o tema da memoria histórica. Dende a Dirección Xeral, pois, se deu dignidade e visibilidade á memoria histórica, e Luís tamén ten levado estes temas no Parlamento Galego, ten estado con nós na presentación de libros, lembro con Monse Fajardo, do seu propio libro, en fin, é unha persoa que mantén viva e que a verdade é que é un orgullo que haxa deputados que sigan sendo bandeira da memoria histórica. Cando se fala de Luís Bará, falase de memoria histórica, e, bueno, pois agora está levando este tema dos eólicos, pero eu quero agradecerlle toda esa labor que fixo e que estou seguro que faerá en contra tamén do expolio que se pretende facer do país cos eólicos. Así que, cedo a palabra. Moitísimas gracias, Luís, por estar hoxe aquí. Grazas. Moitas gracias. Case vou para abaixo. Bueno, case vou falar de pé, porque me escoitades ben desde aí, non? Sí. En fin, tócanos falar de enerxía eléctrica, de enerxías renováveis, de enerxía eólica. A enerxía está de máxima actualidade, ainda agora estábamos falando do tema do prezo da luz, e todo isto que comentamos agora, pois ten moito que ver, non? Con estes debates sobre o prezo da luz, por que pagamos tan cara a luz, e quen se beneficia realmente deste sistema, que é un sistema abusivo e de expolio, e que se ceba especialmente con Galiza, con o noso país, non? Que está, digamos, no metabolismo económico español, cumpre unha función de proveedora, de fornecedora de materias primas baratas, sen transformar, de enerxía,
de persoas, non? De man de obra barata e tamén de aforro. Unha parte importante do noso aforro marcha para fora, non? Pero, bueno, esos son outros temas. Imos falar da enerxía eólica e deste discurso das renovables, que é un discurso que ten trampa, non? Porque ninguén está en contra das enerxías renovables, lóxicamente. Outra cousa é quen se beneficia, para que se fan e por que se fan desta maneira, con estas presas, con esta presión, en fin, o que estamos vivindo, non? Ben, ainda que non se ve moi ben, cheganos un pouco para situarnos este mapa de Galiza, onde están sinaladas en escuro, en negro, as chamadas áreas de desenvolvemento eólico do plan sectorial que é do ano 2001, aprobado no ano 2001. Non? Bueno, vedes aí abaixo, non sei se isto ten un punteiro, vedes aí, non? Como a Serra da Groba está neste mapa como unha área de desenvolvemento eólico. E este mapa fixo a Xunta no ano 2010. En verde están os espazos naturais protegidos, que en Galiza son bastante poucos comparado, por exemplo, coa media estatal. Galiza ten protegido o 12% do territorio, cando ten espazos de extraordinario valor ambiental, paisaxístico e natural, 12%, a media estatal é do 27%, e hai comunidades como, por exemplo, a de Madrid, que teñen protegido, mediante figuras como a Rede Natura, o 40% do territorio. Por lo tanto, isto xa nos dá algunha idea deste desequilibrio entre explotación, digamos, industrial, porque a fin de contas a eólica é unha explotación industrial, e a protección ambiental, a protección do territorio. Lógico é que houvese aí máis equilibrios. Que pasou? Por que temos tan poucos espazos protegidos? Pois porque no seu día intentouse ampliar esta rede, que se chama Rede Natura 2000, ou outras figuras de protección, no 2008, chegou o PP no 2009, paralizou esa ampliación, e no 2012 o Partido Popular volveu a facer unha proposta de ampliación da Rede Natura, que veremos despois, onde estaba a Serra da Groba, entre outros espazos, e publicouse no DOGA esa proposta de ampliación o 2 de xaneiro do 2012. O 1 de xaneiro, o día anterior, publicouse tamén no DOGA unha modificación da lei do sector eólico, que decía que non se podían tramitar, quedaban paralizados os parques eólicos nas zonas de ampliación da Rede Natura. Lóxicamente para proteger eses espazos, como a Serra da Groba. E que pasou? Que o que paralizaron non foi os parques eólicos, foi os parques naturais, foi os espazos naturais. Paralizaron esa ampliación da Rede Natura, que ia proteger a Serra da Groba, entre outros moitos espazos, para precisamente facer prevalecer os intereses destas grandes empresas, destes grandes grupos económicos, que son realmente os que dictan a política industrial, a política enerxética da Xunta de Galicia. Iso non pasou sempre. Despois veremos como non pasou sempre. Hubo un momento que hubo un goberno que intentou e conseguiu facer un plan e un concurso eólico que ia nunha dirección completamente distinta, e sabedes o que pasou. Despois podemos comentar. Entón, estamos nun momento dunha auténtica avalancha de proxectos eólicos que dan a sensación dunha auténtica invasión do territorio. Estamos nunha fase, nun momento distinto, que ven tamén, digamos, fomentado, apoiado polas directrices europeas, non estatais, a favor das renováveis e da sustitución dos combustibles fósiles, pero que en Galiza se dá con unhas características diferentes, non? Por ese papel que nos teñen asignado na economía estatal. E basicamente o que está pasando agora, que explica esa resposta social, son tres cousas. A primeira é que se está dando este proceso cunha intensidade e cunhas presas, é dicir, unha avalancha realmente de proxectos que están todos tramitándose simultaneamente, que é asoballadora, non? En segundo lugar, o feito de que hubo uns cambios tecnolóxicos que fan que estes proxectos, estes parques, non teñan nada que ver co que vivimos e vimos fai 10 anos ou fai 15 anos,
na época de maior auxe da enerxía eólica. Nada que ver. Primeiro, porque as dimensións dos parques e dos aeroxeradores son completamente diferentes. Estamos a falar de aeroxeradores que teñen o triple de altura, de tamaño, que os que se instalaron fai 10 ou 15 anos, que eran de 40, 50, 60 metros de alto. Agora estamos falando de muiños que teñen 150, 160, 180 e algúns 200 metros de alto. E se facemos unha comparación, pensade que a Catedral de Santiago mide 75 metros de altura, está arriba de todo, e a Ponte de Rande, ata o máis alto das torres de suxeición, 152 metros, desde o nivel do mar. Entón, iso danos unha idea das dimensións gigantescas que teñen estas instalacións, que ademais non son só os aeroxeradores ou principalmente os que teñen as incidencias e os impactos máis grandes no territorio, senón que hai outros elementos aí tamén importantes a ter en conta, e despois podemos ver algunhas imaxes para coñecer realmente o impacto que teñen estas infraestructuras, porque non son só os aeroxeradores, son todos os accesos, as pistas, as esplanacións, as canalizacións, as liñas de evacuación, as subestacións, en fin, un conxunto de infraestructuras que conforman un auténtico megaparque, megapolígono industrial, cando sobre todo se concentra nunha zona, como pasaba, como queren facer na Serra da Groba, ata 7 parques distintos, non? Cunhas trampas que fan aí tamén para fragmentar proxectos máis grandes e máis pequenos. E cal é o elemento máis importante e diferencial que se está dando agora, ademais do tamaño dos parques? A ubicación. Isto cambia por completo a situación e explica a resposta que se está dando, con algunhas particularidades como, é certo, o voso caso. Que pasa? Que a medida que se van, digamos, que se vai expoliando, ocupando o territorio, teñen que buscar outras zonas que non son tan productivas en canto ao vento, non? Entón teñen que poñer estruturas máis altas e ao mesmo tempo están, digamos, baixando dos cumes das montañas hacia zonas de val, hacia zonas de ladeira, hacia zonas onde o eólico compite con usos residenciais e con usos económicos esenciais do territorio. E isto está provocando unha reacción masiva en contra destes proxectos en moitas zonas do país. E dicía que o voso é un caso distinto, que é un caso especialmente singular e chamativo, que hai que, desde logo, descubrirse ante él, porque posiblemente sexa o único caso onde hai unha reacción e unha resposta masiva, e non por estes factores, non de proximidade, por exemplo, coas casas, ou de incidencia en actividades económicas esenciais, como pasa no Deza, como pasa na comarca de Ordes, no Xallas, en Terra de Montes. Aquí estáse mobilizando a xente en defensa dunha serra, duns valores, dun patrimonio cultural e natural, e realmente por unha vinculación e por unha identificación afectiva e tamén simbólica cun monte, non? Que é importante para a xente, cousa que normalmente non se produce no resto do país, porque na maior parte dos casos, que pasa, por exemplo, aquí cerca no Suído, onde hai, non se ve ben o mapa, pero iso son 24 parques eólicos concentrados nos concellos da Serra do Suído, e non hai unha resposta como a que se está dando no Baixo Miño e no Val Miñor con respecto aos parques previstos na Serra da Groba. Entón, claro, o que estamos vendo son infraestructuras gigantescas que, ademais, están amparadas por unha legislación que é do ano 2001 que permite que estean ata un mínimo de 500 metros das casas. Estamos falando de estruturas de 200 metros con todos os impactos negativos que ten iso, non? Pois ben, hai zonas como a comarca de Ordes, como xa vos dixen, os Xallas, Mazaricos, a Baña, Lalín e todos os concellos do Deza, toda a zona da comarca de Ordes, Mesía, Vilasantar, Oroso, a zona de Tabeirós e Montes, a Estrada, Cerdedo Cotobade, Forcarei, que se está erguendo realmente aí unha resposta, unha reacción social enorme
de rexeitamento que está obrigando tamén mesmo os concellos do Partido Popular a aprobar acordos en contra destes parques e tamén a presentar alegacións contra estes parques. Realmente a situación nestas zonas é totalmente distinta do resto do país, excepto, xa digo, casos como o desta comarca que tamén é moi singular. Cando vos decía que isto non ten nada que ver co que pasou ata fai 10 anos, que nos últimos 10 anos ata 2019 houve un parón moi grande na expansión da enerxía eólica, refírome a que isto é unha repotenciación dun parque no Roncudo en Corme, en Rede Natura. É dicir, que en Rede Natura non se poden facer parques novos, pero podense repotenciar os parques. Entón, o que están facendo é retirando muiños e poñendo un número máis pequeno de muiños, pero moito máis grandes. Entón, eu estiven ali e realmente as explanacións das pistas de acceso son tremendas, non? De dimensións, as explanacións tamén do terreo para poder montar os muiños, en fin, aí hai afeccións a espazos de grande valor ambiental, a humidais, a unha poza que está no monte, que está no inventario de humidais de Galicia, é dicir, que arrasan con todo, con total impunidade, e este é outro dos elementos característicos desta fase de desenvolvemento da enerxía eólica, que é o abuso, a extorsión, a chantaxe, con que as empresas actúan amparadas pola Xunta de Galicia, que lle dou realmente todo o poder para poder impoñerse, pasar por riba da xente, desde logo, pasar por riba dos concellos, pasar por riba da democracia, non? Porque eu digo que realmente aquí estamos ante un ataque, unha agresión a Galiza no seu conxunto, non? Por este deseño tan invasivo e abusivo e de expolio, unha agresión ao medio natural, ao medio cultural, unha agresión á xente, unha agresión ao rural, é dicir, un desprezo absoluto polo rural e pola vida do rural, polas actividades económicas e residenciais propias do rural. É como se esta xente estivese nun despacho en Madrid, ou en Londres, ou en Luxemburgo, onde fose, ou na Coruña, que tamén os hai, as portas giratorias tamén funcionan aquí, e collesen o mapa de Galiza e o dividisen en cuadrículas e o repartisen entre eles, porque hai moito vento e porque hai que sacar moito diñeiro. Básicamente é o que fan, non? E isto deixano moi claro, ademais, os propios dirixentes das empresas. E recentemente, no mes de abril, o presidente da patronal eólica, que se chama Manuel Pazo, publicaba un artigo na Voz de Galicia que decía que estes parques que se instalaban en zonas do rural nas que non había nada. Esta é a concepción que teñen estas empresas do rural. Zonas onde non hai nada. Para eles o rural é un ermo, non? Unha zona na que non hai nada que se pode ocupar impunemente e expoliar a medida dos seus intereses, e iso non se pode consentir. E o dono de Greenalia, cando saiu a bolsa no ano 2018, facíalle unha entrevista nunha canle destas da bolsa e preguntáballe como convencería el aos inversores, que son realmente os que se aproveitan desta situación, para meter diñeiro na súa empresa, na bolsa. Entón ele dicía, pois mira, é moi fácil. Se vostedes veñen a Galicia en avión, cando veñen entrando en Galicia, cando van cara ao aeroporto de Santiago, que ven? Eucaliptos e eólicos, non? Pois iso é Galicia, eucaliptos e eólicos. É dicir, así, dino de maneira absolutamente descarada, non se cortan nada. Esta é a concepción que teñen do rural e por iso hai esta auténtica revolta. Bueno, esta imaxe non se ve, que son unha recreación que fixo Iendo os eólicos por detrás de Baiona, non? Na Serra da Groa. Esta é a imaxe que representa o papel que cumpre Galiza nese metabolismo económico español como grande productora e Madrid como un grande buraco, porque Madrid non produce enerxía, produce o 5% de todo o que consume, mentres que Galiza, como sabemos, é excedentaria e exporta unha parte importante da súa enerxía, non? Pois ben, decíamos que estas empresas actúan con estes abusos, con esta impunidade, porque teñen detrás un goberno que cambia sistemáticamente as leis a medida dos intereses destas empresas. Entón, isto fai que este mapa nestes momentos non teña ningún valor, porque estamos vendo que están
tramitándose proxectos que xa están fora destas zonas, porque hai as áreas de influencia das áreas dese momento eólico, e porque na última lei que aprobaron, que é a lei que lle chaman de simplificación administrativa e reactivación económica, buscan este pretexto, non, para colar de matute unha serie de reformas legais, fixeron unha nova reforma do sector eléctrico e do sector enerxético para permitir a instalación dun parque eólico prácticamente en calquera zona do país que non sexa rede natura ou unha zona urbana, e puxeron un artigo que di se ten función estruturante ou serve para dinamizar económicamente o territorio. É dicir, que na práctica todo iso que está en branco, ou grande parte dese territorio que está en branco, podría ser obxecto de implantación de parques eólicos se a xente, desde logo, non se planta e non se opón. É dicir, que é realmente unha auténtica barra libre coa que obsequian a estas empresas das portas giratorias para facilitar, favorecer descaradamente os seus intereses. E aquí aseguro-vos que hai un grande negocio económico, un grande movimento económico que non é só das empresas, moitas delas son simples intermediarias, senón de grandes grupos de investimento que realmente están metendo moito diñeiro neste sector porque está avalado por esas políticas do Pacto Verde, non, e das renovables, pero sobre todo porque neste momento que ten máis rendibilidade económica. Non hai ningún sector na economía que teña a rendibilidade nun prazo tan curto como ten o sector enerxético e o sector eléctrico concretamente, non? Pois ben, estáse vulnerando todo tipo de normativa e de directivas europeas. A directiva Hábitat, que protexe hábitats e espazos de alto valor ambiental, que a Comisión Europea dixo que eran de interese prioritario e que están absolutamente desprotegidos, entre eles os da Serra da Groba, especialmente os humidais. Os humidais son, sen discusión, os espazos máis importantes para a prevención do cambio climático. Máis que ningún outro. Non hai ningún ecosistema que teña tanta capacidade, por exemplo, de capturar carbono e facer este labor de prevención do cambio climático. Pois, como aí as imaxes que vos puxen antes, están arrasando con todo este tipo de hábitats, por exemplo, as turbeiras, non? Que son tan importantes para a regulación do ciclo hídrico e para a prevención do cambio climático. Por exemplo, hai unha normativa europea, a Directiva Hábitat, que di que terían que facer estudos hidrolóxicos e hidroxeolóxicos de todos estes proxectos e non se fan. E o lóxico sería tamén facer avaliacións ambientais conxuntas de todo o plan e polo menos de todas os parques que van nunha zona determinada que teñen infraestructuras comuns e que son realmente o mesmo proxecto. Pero tampouco fan, porque iso iría en contra dos intereses desas empresas e o que fixeron con todos os cambios legais é prácticamente esa barra libre e un carril rápido, non, para que estas empresas poidan facer os proxectos e pasar por riba de todo o mundo. Entre outras cuestións, dándolle armas poderosísimas, como por exemplo a declaración de utilidade pública prevalecente. Xa non digo que sexan proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal que pasan por riba dos concellos que realmente non teñen ninguna capacidade para poder opollerse a estes proxectos. Pero a utilidade pública é realmente unha arma tremenda porque o que fai é que prevaleza a utilidade pública dos parques, estes parques industriais, sobre a utilidade pública dos montes en Mancomún, que tamén son de utilidade pública. Pero o Consello da Xunta pode decidir que prevalece a utilidade pública dos parques eólicos. E xa o último é esa fraude de lei da fragmentación de proxectos, non? En proxectos máis pequenos para facilitar a súa tramitación e evitar todos eses controis ambientais. E isto é tan descarado que houve unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza por un parque en Sasdónigas, en Mondoñedo, que botou abaixo por unha fragmentación irregular un proxecto da empresa Norvento, dicíndolle á Xunta e á empresa que era unha ilegalidade como unha catedral dividir un proxecto que era o mesmo proxecto en dous. E hai outra sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza sobre un parque que estaba a Xunta facendo, que xa empezou a facer, non sei se teño por aquí alguna imaxe, non teño, no Iribio, nos montes do Caurel, é que literalmente a sentenza dilles que son agresores. As empresas e a Xunta chaman agresores.
e fala dun gran valeiro na protección ambiental do territorio, unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Pois ben, con todo este panorama, con todo o poder que teñen estas empresas, con todo o vento a favor que teñen das institucións do Estado e fundamentalmente da Xunta de Galiza, que podemos facer? Como lle podemos facer fronte a isto? Porque isto é unha batalla ao final de David contra Goliat, non? Bueno, xa sabedes o que pasou nesa historia. Pero, como se lle pode facer fronte? Pois, para facerlle fronte, digamos que hai tres grandes campos de batalla. Un deles, os tres son importantes, ainda que hai algún que é máis importante que outro, xa podedes imaginar. O primeiro podemos decir que é a fronte política institucional. Hai que dar o debate e a batalla nas institucións, nos concellos, con mocións, con alegacións, nos parlamentos, por suposto. O BNG está o facendo no Parlamento Galego, en Madrid, no Parlamento Europeo. Presentamos xa unha denuncia diante da Comisión Europea por toda esa vulneración da normativa ambiental europea, que a ver que percorrido ten. En fin, esa batalla é fundamental e xa vos dixen que os concellos do Partido Popular desas zonas que están tan movilizadas están llevando as orellas ao lobo, quen ten cu ten medo, di o refrán, e están, digamos, virando ou aparentando que se poñen do lado da xente porque saben que isto é un tsunami que vai a máis e que isto pode os levar por diante. E aseguro-vos que o Partido Popular nas altas esferas está moi preocupado por esta resposta que non esperaban. Porque é unha resposta ademais que ven do rural, de zonas que pensaban que tiñan absolutamente controladas. Entón, imos, e despois digo vos por que sei que están preocupados. Segunda fronte de batalla, a realmente fundamental, a organización e a mobilización social. Xa o decía Sandra, vímolo o 16 de maio na Serra da Groba, nunha mobilización impresionante. Impresionante. Co apoio que tiña tamén institucional dos concellos, menos o de Oia, que a súa alcaldesa públicamente manifestouse en contra dos parques, votou unha moción do BNG en contra, di que ten outro modelo do concello, pero non se atreveu a ir ali a dar a cara. Pero había unha ampla representación mayoritaria, moi mayoritaria dos concellos da comarca. E, sobre todo, había moita xente, moitísima xente, como decía Sandra, un domingo, pola mañá, un día como estaba, que foi ao monte, como lle dixen eu no Parlamento, non foi nin siquiera por defender as tradicións, a cultura, os valores, foi, eu creo que foi por amor, por un sentimento desinteresado de identificación, de vinculación afectiva cun territorio que quere defender e protexer e non quere que sexa arrasado, que sexa esquilmado, como pretende, non? E realmente esta é a batalla determinante e que máis dano lle fai ao Partido Popular, porque realmente ao Partido Popular, ao final, a fin de contas, o que lle preocupa é iso, o voto, e que lle teña repercusións a nivel electoral todo este momento que se está xerando. E non é a primeira vez que pasa, xa vimos recentemente, houve un caso moi recente que foi o de Verín, non? En defensa do hospital, como a movilización social conseguiu dobrarlle o brazo á Xunta do Partido Popular. Vimos antes o caso da mina de Touro, cando se puxo en pé de guerra a ría da Arousa, porque había o temor de que esas grandes balsas de 80 metros de altura podía, haber unha Alcoia tamén aquí e acabar todos eses residuos na ría da Arousa. O que significa a ría da Arousa é plantificáronse na Praza do Obradoiro e pararon a mina de Touro. Xa había un montón de informes que decían que era unha barbaridade, pero foi nese momento cando a Xunta realmente tivo que dobrar o xeonllo, non? E temos o exemplo tamén da Lei de Acuicultura, alá por o ano 2011-2012, que tamén era un intento parecido a este. Se nos facemos a comparativa, realmente a Lei de Acuicultura o que pretendía era as rías galegas infladas, inundalas de granxas, de grandes empresas internacionais de explotación acuícola para acabar coa pesca tradicional, coa pesca de baixura e coa acuicultura tradicional deste país, que son as bateas. Era un proceso de intensificación industrial e de ocupación das rías, e a xente do mar puxose en pé de guerra. Pois no rural, primeiro foi no monte, pero agora xa está baixando a zonas do rural,
estáse producindo un proceso semellante de organización de movilización e de resposta que eu estou no vivindo porque estou percorrendo todo o país e é impresionante. E cada vez está sumando máis xente. E ademais, digo onde se dá esa situación. Onte estiven en Foz, e na Mariña non se está dando, non estamos nesa fase. Pero noutras moitas zonas do país sí. E o determinante é a ubicación, o cambio de ubicación dos parques. Pero, ollo, se a vos nos poñen os parques onde están previstos, detrás deses van vir outros. Porque o vento está aquí e van querer máis, son insaciables. A súa voracidade non ten límites e, mentre teñan un poder que os apoie, pois van querer máis, non? E despois van vir as repotenciacións, os cambios de ubicación, en fin, as áreas de influencia dos parques e todas estas cuestións. Por lo tanto, a movilización é absolutamente clave, fundamental, e vai marcar o devir, digamos, dos próximos meses deste proceso, deste debate. E a terceira batalla debía ser que estaba aí. A terceira é... Sí. Xa debe estar, non? A terceira, decíamos, que é a batalla judicial, que digamos que é a parte final do proceso, cando os parques xa están aprobados, hai xente que ten forzas, ten que ter diñeiro tamén para dar a batalla judicial. Xa vos falei de dúas sentenzas, non? Que conseguiron botar abaixo dous parques. E hai colectivos como a DEGA e outros colectivos que están recaudando fondos para dar esa batalla e teñen varios ases na manga para, como tema da fragmentación e outros, para dar ese combate, non? Que tamén é importante, aínda que a veces chega tarde, sabemos como é a xustiza, que é moi lenta, e moitas veces cando hai unha sentenza xa está mal feito, como pasou no Parque do Viribio. E dicíamos eu que o Partido Popular está moi preocupado, porque non esperaban esta reacción, e a proba de que están preocupados, aínda que digan outra cousa, é que lle pediron ao Observatorio Eólico de Galicia, que é un organismo dependente da Universidade de Vigo, un informe sobre todos os problemas que estaban xurdindo alrededor do desenvolvemento eólico e que medidas se podían tomar para palialos e para mitigalos. Eu teño ese informe, non sei se lle farán caso, pero realmente demostra que sí que están sentindo este ruxe, esta presión social. E o outro día levamos ao Parlamento un caso que é realmente escandaloso, onde os haxa, que é o da Casa Grande de Xanceda. Os yogures. Yogures, sí, levei ali os yogures, ademais, para decirles que querían acabar cos yogures de Xanceda, que son, bueno, está entre Calecoi e Xanceda, a clasificación, pero é do millorciño que hai no país, non? Pero ademais Xanceda é, digamos, unha explotación, unha granxa modelo de desenvolvemento rural sustentable, teñen 300 vacas felices, teñen 50 postos de traballo, ali no concello de Mesía, na comarca de Ordes, é realmente algo único, en toda Europa, do máis avanzado. Pois resulta que lle plantaron ali, dentro da propia finca, 2 muiños eólicos, unha subestación e unha liña de alta tensión, para que vos deades conta da barbarie que significa isto, non? Como se lle pode ocurrir tal cousa? Pois ben, levamos ali este problema, imos ir de visita, estaba previsto este luns, unha visita de Ana Pontón ali, imos ir para a semana que ven, pero é un exemplo clarísimo da situación que estamos a vivir en moitas zonas do país, non? Como fan prevalecer absolutamente os intereses destas empresas sobre o interese da xente, do rural, e de proxectos de desenvolvemento económico sustentable do rural, non? 50 postos de traballo nunha empresa como Xanceda que están en risco, non? Parte dos yogures. Pois ben, están preocupados e imos dar unha batalla grande, hai moito que gañar, esta é unha batalla importante porque, quería rematar facendo unha referencia breve, polo menos, a unha cuestión que tamén é importante neste debate, que nós, o BNG, non temos ilusión de ser unha forza de oposición. O BNG quere gobernar este país, como xa o estamos facendo tamén en moitos concellos. Estamos nun, non? Que é un exemplo. Pois ben, nós queremos gobernar Galiza
e temos alternativas, e temos propostas, non somos un grupo con vocación de oposición, somos un grupo con vocación de proposición. En esta materia, no tema enerxético e eólico, temos tamén alternativas e propostas, que ademais estou convencido de que se chegan a levar a cabo, que se poden facer, serían extraordinariamente beneficiosas para o país no seu conxunto, pero tamén para a xente do rural. Porque a enerxía e a enerxía eléctrica, digamos que é un elemento absolutamente central para a vida e para a economía do futuro, polo proceso no que estamos de sustitución enerxética, non? A enerxía eléctrica vai ser decisiva. Galiza ten a favor que somos unha potencia en produción enerxética, pero somos sobre todo unha potencia en produción de enerxética renovable. Entón, temos aquí, digamos, un sector que ten que cumprir varias funcións desde o punto de vista económico, social e ambiental, pero que ten que ser un elemento fundamental de desenvolvemento económico do país, non? Ten que ser un sector estratégico e ten que ser un sector industrial que xere riqueza e emprego en Galiza, cousa que non está pasando con este modelo, como vemos, con moitas empresas que se están marchando para fora, non? Entón, o BNG, ademais, neste caso, non fala só na teoría, podemos falar con exemplos prácticos, porque nós, cando estivemos no goberno, xa puxemos en marcha un plan eólico que era totalmente distinto deste. E pasou o que pasou. E eu estou convencido de que ese ataque, ese acoso e derribo, esa campaña a máis sucia posiblemente da historia que se fixo contra o BNG e contra aquel goberno, ten moito que ver co feito de que nós nos atrevésemos a intentar convertir a enerxía nun sector que se decidía desde Galicia e que se poñía ao servizo do país. E por iso o ataque persoal, o ataque político, a campaña de linchamento político persoal que sufriu o Conselleiro de Industria ao longo de 7 anos para facerlles pagar por atreverse precisamente a iso. Porque ademais sabemos o que pasou ali, e sabemos que ese concurso eólico tiña todas as bendicións legais. Despois o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dixo claramente que era perfectamente legal, pero foi denunciado nos tribunais, foi sometido a unha campaña de acoso mediático, político, empresarial, e conseguiron incluso que desde eses grandes poderes de Madrid, das portas giratorias, chamar a persoa que estaba en nome do PSOE na mesa de contratación para que saíse dali e para deixarnos sós. É dicir, que aquí non é só o Partido Popular. Neste tema, o Partido Popular e o Partido Socialista responden aos mesmos intereses e puxéronse do mesmo lado, non? Entón, é un tema realmente político de primeira orde, de primeiro nivel, e sabemos que nos vai costar outra vez volver a erguer unha proposta como esta, pero vainos a vida niso. É a nosa razón de ser, precisamente, poñer os bens, os recursos, o potencial enorme que ten Galiza ao servizo do propio país e da maioría da xente, non? E iso custa moito, e a algúns costoulle moitísimo, non? O propio Elxo Quintana sufriu unha campaña tamén de acoso persoal e de derribo tremenda, non? Que vistes nas portadas continuamente dos xornais, non? E foi por iso, por querer facer políticas diferentes. Pois ben, que propostas concretas defendemos nós, aparte desta cuestión de que a enerxía é un ben público, de que é un sector estratégico e ten que ser un sector industrial? A primeira cuestión é que ten que haber unha participación pública. E isto podese facer de distintas maneiras. Naquele concurso non se creaba unha empresa pública, pero podríase crear unha empresa pública de enerxía. E mirade, neste mundo capitalista non sería a primeira vez, nin a segunda nin a terceira, que hai empresas públicas dedicadas ao sector de enerxía e de enerxía eléctrica e de enerxía eólica. Porque en Galiza, algunhas das máis importantes empresas enerxéticas son de capital público, unha delas é de capital público italiano, e outra, que estivo outro día co presidente da Xunta, é de capital público chinés. China. China está en Galiza, unha electricidade de Portugal, que comprou un grupo chinés, está actuando en Galiza. E agora acaba de desembarcar aquí con proxectos unha empresa que se chama Statkraft. Stat, xa sabemos o que significa, non? Pois é unha empresa pública norueguesa que está desenvolvendo megaproxectos eólicos, sobre todo na provincia de Ourense, en Oviedo.
Entón non é ninguna novidade, é algo perfectamente posible que ademais esa empresa podríase facer aproveitando os aproveitamentos hidroeléctricos que agora están caducando na súa concesión e deberían reverter ao público. Entón, esa sería unha primeira proposta, pero pode haber despois participación pública que se pode regular por medio de lei nos proxectos eólicos da Xunta, dos concellos, mesmo da sociedade. En Dinamarca hai unha lei que prevé que o 20% dos proxectos eólicos poidan estar participados por empresas e por persoas que viven no territorio. Ali creo que establecen un radio de, non sei se son 4 ou 5 kilómetros dos parques para que a xente poida adherirse a esos proxectos e participar desa riqueza que se vai xerar. Seguinte proposta. Desenvolvemento industrial arredor dos parques eólicos, que era un elemento clave do proxecto do BNG. As empresas non tiñan só que facer parques eólicos para sacar enerxía, vendela, sacar beneficios, senón que tiñan que incluir un plan de desenvolvemento industrial desas zonas. E tamén iso ten que ver con que haxa unha vinculación con proxectos industriais de fabricación, de construción dos elementos desas infraestructuras. Pero aquí acabamos de ver como estamos vendo como unha gran empresa como Capital Energy, ¿no? Que é unha empresa especuladora, que non ten ningún proxecto eólico en explotación, o que fai é tramitar proxectos e despois vendelos. É especulación de libro. Pois está, por exemplo, tramitando proxectos para instalar muiños de 180 metros de Siemens Gamesa, e Siemens Gamesa acaba de deslocalizarse desde as Somozas para Portugal. Entón, esas cuestións hai que, desde logo, tamén limitalas e procurar que haxa desenvolvementos industriais no propio país para que se xere esa actividade económica, ¿no? E, desde logo, tal como están facendo agora, é totalmente falso, é unha mentira, unha fraude, que os proxectos eólicos que están desenvolvendo con este modelo do Partido Popular xeren retorno económico ou xeren actividade económica e emprego relevante nas comarcas onde están instalados. Mas ben fan ao contrario. Está estudado polo Observatorio Eólico que deixan no territorio, por medio de impostos que pagan os concellos, o canon eólico ou o que lle pagan aos propietarios, menos do 5% do que producen. E un parque eólico medio produce sobre 6-7 millóns de euros. E hai un ranking dos concellos que teñen maior implantación eólica. Sabedes cal é o concello de Galiza que ten máis eólicos? Bueno, na provincia de Coruña hai moitos, en Lugo tamén, onde hai máis, na Costa da Morte, no norte de Lugo. O concello que ten máis eólicos en Galiza é Muras. Ten 381, unha barbaridade. Pensade que na Groba falaban de 46, 48, non? Ten 381. Recibe moitos ingresos por esas distintas vías, 381, que son moitos. E que fai o Concello de Muras, que está gobernado polo BNG? Reparte parte deses ingresos entre a xente para que a factura da luz lle saia super barata. E cando digo a xente, digo os fogares, pero tamén as empresas. E realmente podemos dicir que hai unha tarifa eléctrica de Muras, non? Porque pagan a luz moi barata, beneficianse do feito de ter ali o... Pero iso non o debía facer o Concello, debía estar xa no propio sistema, non? Pero onde quero ir é que aínda así a eólica non é ningún sector importante nin un elemento fundamental de desenvolvemento económico e social de Muras, que é un concello que está nun declive económico, nun declive social, nun declive demográfico. Non sei se vistes ademais o vídeo que fixeron o pasado Nadal, que tivo moito éxito e tivo moita circulación aí polas redes, pero a imaxe que daba do concello realmente non era dun concello dinámico, é dicir, non era Tomiño, por suposto, non era Allariz, non era concello. E non quero decir que sexa o causante desa evolución negativa a eólica, pero con tal implantación eólica iso non é un elemento de impulso económico e demográfico do concello que vai para baixo. E sabedes cantos postos de traballo directos crea a eólica en Muras, dito polo propio alcalde? 2. É dicir, 381 muiños xeran 2 postos de traballo permanentes, directos. Entón, realmente, que non nos veñan con contos, porque ali o que van son empresas de mantemento que van por ali de vez en cando a facer unhas reparacións
e cando hai que construir os parques, lóxicamente, sí que, bueno, tampouco son empresas do territorio na maior parte dos casos, pero sí que hai un movimento económico, pero despois non hai. Ben, máis propostas. Tarifa eléctrica galega. Agora que estamos con este debate sobre o prezo da luz, imaginade o que significaría para este país aproveitarse de ser unha potencia enerxética eléctrica e ter unha tarifa eléctrica máis barata. Porque durante moito tempo nos pagábamos a factura máis cara. Porque ademais temos que pagar, ademais do consumo, digamos, da potencia contratada, unha parte da factura importante, ademais dos impostos, que hai moitísimos impostos na factura, entre eles un IVA do 21%, que é algo demencial, que non se pode explicar, e os custos de transporte. Unha parte importante da factura é o que custa transportar nestas grandes infraestructuras a enerxía desde Galiza ou desde outras zonas produtoras hacia Madrid, por exemplo. E pagámoslo entre todos. Pero tamén pagamos o canon eólico, que é unha especie de imposto que lle pon a Xunta ás empresas enerxéticas e ás eólicas, e que págano as zonas produtoras. Isto é ben curioso, non? Está ben pensado, claro, para que non o paguen os de Madrid, que somos onde lle levamos enerxía, senón que o pagamos nós, que xa sufrimos as consecuencias negativas da instalación de enerxía eólica, ademais repercútenos na factura os 23 millóns de euros que recauda a Xunta do canon eólico, que é algo absolutamente demencial. Pois ben, se realmente tivésemos unha tarifa eléctrica galega como conseguiron os vascos, por exemplo, iso sería un elemento competitivo fundamental para as empresas galegas, e non estamos pensando só nas grandes empresas, nas que se chaman electrointensivas, nas Alcoas ou nas grandes empresas deste tipo. Estamos pensando, sobre todo, en centos e miles de pequenas explotacións gandeiras ou agrarias ou PEMES ou cooperativas do país ou empresas de servizos que terían unha vantaxe competitiva impresionante, aparte tamén nos fogares que nos beneficiaríamos desta reducción do custo de enerxía cando estamos vendo como está medrando o prezo dunha maneira desorbitada e desproporcionada. E, por último, está unha concepción completamente diferente do sistema enerxético e da implantación de enerxía eléctrica. E o BNG defende, fronte a este modelo que podemos chamar centralizado e de grandes infraestructuras de produción e de transporte, un modelo que podemos chamar social e comunitario e distribuído, que consiste basicamente en que a enerxía se produza canto máis cerca das zonas de consumo mellor. Isto é un proceso, non? Gradual, non se vai facer dun día para outro, porque está todo pensado da outra maneira, pero hai que ir traballando nesa dirección e o BNG ten que ir dando pasos adiante nesa dirección, mediante, por exemplo, fomento do autoabastecemento. Isto deberíase facer en todos os equipamentos, centros públicos, as empresas, os parques empresariais deberían ir cara ao autoabastecemento, porque é máis barato, pero tamén porque é ambientalmente moito máis sustentable que teñan a produción de enerxía en todos estes edificios, nos parques empresariais, pero fundamentalmente non eólica, senón solar. E máis nunha zona como a vosa, non? Que estades ben. Aquí en un par de meses, aquí non ten. Moi ben. Moi ben, ese é o camiño. Pois ben, aí hai un campo de crecemento impresionante, pero non só nos equipamentos públicos ou nos parques empresariais, tamén mediante fórmulas como as chamadas comunidades enerxéticas locais, que van estar cada vez máis fomentadas por parte da legislación e que é realmente tamén un camiño de futuro, que consiste basicamente que a xente se convirta no que se chaman prosumidores. É dicir, que sexamos, isto non é só na enerxía, debería ser un camiño a explorar en todos os ámbitos, kilómetro cero e todo este discurso, non? É que sexamos produtores e consumidores en circuitos curtos, non? E que nos poidamos autoabastecernos dos recursos que temos alrededor, neste caso enerxéticos, que os consumamos, pero despois tamén que o excedente o poidamos tamén vender, non? E ser produtores e consumidores, non? En fin, hai un campo de desenvolvemento impresionante, hai algunhas experiencias en Galiza que están en marcha, a Comunidade de Montes de Tameiga, na Illa de Arousa tamén hai un proxecto de comunidade enerxética, e nas Pontes hai un gran proxecto, moi grande, que sería dos máis grandes do Estado, alrededor desta fórmula das comunidades enerxéticas, que están moi implantadas e desenvolvidas sobre todo na zona de Valencia, algo en Cataluña, en Aragón, pero sobre todo en Centro Europa. E xa digo que hai unha legislación cada vez máis favorable
a estas fórmulas, non porque se queira desde os grandes poderes, senón porque hai unha presión social da xente para que se apoyen este tipo de experiencias, non? Entón, aí hai moito que percorrer. En definitiva, que esta é unha batalla política e social de primeiro nivel, que temos que traballala intensamente en todo o territorio, que é unha cuestión política moi importante, por tratarse de enerxía e por tratarse dunha oportunidade para, desde o BNG, demostrar que hai outras maneiras de facer as cousas que, como dixen, serían moi beneficiosas para o país e para a xente. E esa é a razón de ser dunha forza política como a nós, dunha forza política nacionalista. Moitas gracias. Bueno, non sei se queredes algunha dúbida ou algunha reflexión que facer ou algunha pregunta, porque estes actos son tamén para iso, non? Para... A mí seguro que me quedaron moitas cousas aí pendentes que non toquei, pero vos ao mellor tendes algunhas outras tamén que queredes comentar. Eu encantado se podo respondelas ou simplemente asentir, non? Sandra. Eu creo que sería moi interesante, non? Como BNG, cando falas destas comunidades produtoras consumidoras, igual que cando se fala de depuración individual, igual que cando empezamos por fin a falar de compostaxe, que cando Europa leva compostando, pois non sei, venga, 30 anos xa se compostaba, non? Sería moi interesante poñer exemplos, Francia, lugar de non sei onde, Alemania, non sei que, estes veciños fan, consumen, producen, non sei que. Digo porque como non temos un goberno que nin o Estado tampouco, non? Que realmente tire por eso, non? Ou Valencia mesmo, exemplo de Valencia, que tire, que o poña de exemplo, que oriente a sociedade cara a iso, pois eu creo que outros temos que facelo, non? Porque, claro, iso de como sona en un país como este, onde todo ven dado polas grandes empresas, eso sona... Isto é unha jipirolada do BNG, sabes? Iso non existe en realidade. Cando no, en Centro Europa funciona todo así. Entón, o que hai que decir é que hai exemplos palpables e que levan anos facendo eso, non? Sí. Creo mellor como exemplo ilustrativo, non? Sí, eu estou de acordo. No Estado español hai, non sei, en Europa tamén. Tamén podemos poñer exemplos galegos, porque os mellores exemplos que hai en Galiza, bueno, na enerxía non tanto, non? Pero noutros moitos ámbitos está o desenvolvemento do BNG. É dicir, que nós tamén temos que facer un esforzo para, digamos, empaquetar e para vender o produto daquelas políticas e daquelas boas prácticas que estamos facendo fundamentalmente nos concellos que están no máis avanzado de Europa. No tema da compostaxe, por exemplo, o plan Revitaliza, en Allariz tamén están con unha experiencia moi interesante, é do máis avanzado de Europa. Está por riba, veo aquí un representante dunha axencia europea e dixo que isto estaba na megapolítica europea ambiental, que era, é dicir, que era o camiño polo que tiña que ir a Europa. O Ministerio dende Madrid están cos ollos así como platos, mirando a ver como facemos. E desde Europa tamén. Para eles xa logo matizar aí o tratamento dos residuos. Claro, porque ademais isto é proba erro, non? Que sabemos como funcionan estas cousas. E o equipo da Deputación percorreu toda Europa para mirar experiencias, o Estado español, para comparar e para facer aquí unha propia adaptada á nosa realidade, que é distinta. Pero quen di niso na xestión da auga, que tendes aquí experiencias tamén de éxito, exemplos como hai en Allariz de sustentabilidade, en San Sadurniño, en Carballo. Eu creo que nós temos que traballar máis, elaborar máis ese discurso, tamén o de mirar experiencias de fora, non? Que nos poidan marcar o camiño no tema de enerxía. En Centro Europa están moito máis avanzados. E un pouco na liña na que estamos agora precisamente esa, non? Porque tamén hai o risco, o PP, como ten moitos medios, soe utilizar moito isto da caricatura, non? Da simplificación. Os do BNG están en contra, non sei que, os do BNG... Cando nós estamos facendo as políticas máis avanzadas no ámbito ambiental, estamos traballando agora ademais un discurso sobre iso, non? Unha estrategia ambiental, vai haber un encontro de concellos próximamente en Lugo, precisamente para seguir con ese discurso. Hubo onte unha visita de Ana Pontón a Moaña, que estuvemos tamén traballando sobre esa mensaxe, para deixar claro que nós
en materia de renovables, de ambiental, de experiencias, digamos, avanzadas a nivel de Europa, en residuos, en enerxía, en auga, no que sexa, podemos presumir de que estamos a vanguarda, non? Non quero dicir que estea todo feito, nin que todos vayan ao mesmo ritmo, pero hai un traballo importante feito que temos que poñer en valor. Sí, eu creo que se está traballando máis en explicar que iso é importante, porque ao final aos veciños vale que aquí hai movimento, virouse na Groba, pero non tanto como mellor nos gustaría, porque o mellor comunidades de montes, comunidades de auga, non se preocupan como nos vai afectar os eólicos a nós. Eu gustaríame que se preocuparan máis, e o mellor temos que facer esa labor máis de explicar. Claro. Mira, a miña experiencia dime que ali onde hai xente organizada que fai bo traballo de información, a información ao final sabemos que é o poder, non? Quen ten a información ten moita posibilidade de convencer, non, a xente. Entón, ali onde se fixo ese traballo, outro día estive, por exemplo, na zona de Forcarei e Terra de Montes, que me parecía que era unha zona, digamos así, moi non sei, non quero utilizar ninguna palabra así ofensiva, non? Pero unha zona desactivada socialmente, pouco organizada, e quedei impresionado dun grupo de xente que estaba ali, pois, e que estaba convencendo a todo o mundo, porque estaba utilizando argumentos clarísimos e simples. Entón, ese debate é importante facelo, digamos, a pé de territorio, nas parroquias, nas comunidades de montes, porque normalmente a veces hai persoas que fan este papel de intermediarias, que eu chamo de influencers, non? Que son na parroquia, na comunidade de montes, os que teñen a información, negocian coas empresas, teñen unha información elas tamén moi limitada e moi sesgada, que non lle dan as empresas, e deixanse convencer por argumentos fáciles de, sobre todo, o diñeiro. Bueno, imos che dar aquí 3.000 euros por aeroxerador e tal, e fan as contas, e diga este monte danos pouco, e só pensan niso. Cando aquí hai que facer unha valoración global, como decías ti, efectivamente, nos impactos que iso vai ter, non só no monte, non é unha decisión só do monte, senón nos recursos, na auga, no abastecemento de auga, que é unha cuestión tamén, digamos, crucial. A auga non é un ben ilimitado, e imos hacia períodos de que vai haber escasez de auga. Entón, debía haber debía ser un elemento en todos os proxectos o primeiro que se debía mirar, como lle vai afectar as reservas de auga, non? E quen di iso, o feito de que os novos parques tean unhas distancias que poden xerar importantes impactos na saúde, polo ruído, polas sombras, polo efecto discoteca, en fin, xa non digo os impactos na natureza, que parece que é o último que lle importa a xente, pero temos tamén que cambiar aí o chip e pensar que, eu estaba dicindo moitísima xente, que ter biodiversidade, ao fin de contas, é unha especie de seguro de vida colectivo, non? É o que nos vai protexer das ameazas que temos con respecto ao clima, con respecto ás enfermidades. Entón, iso é unha cuestión tamén fundamental. A veces parece, bueno, o monte, si, hai ali uns espazos que din que hai unhas carballeiras ou unhas turbeiras, e iso é moi importante, non? Para a nosa vida, para o noso futuro, para o que temos que deixar ás seguintes xeracións, non? Entón, estou de acordo en que ese traballo a pé de parroquia, a pé de lugar de aldea é importante, e se se fai ben, conseguese cambiar un pouco a resposta da xente. Ali na comarca de Pontevedra, na zona de Cotobade, tamén vimos iso, como había rumores, non, de que ia haber un parque, a xente empezou ali a escaravellar e a buscar información, e as comunidades de montes mídense moito agora da decisión que toman, porque saben que isto non é unha broma, isto pode ter consecuencias moi graves e non poden decidir por toda a xente, non? Entón estou de acordo, sí que... Pero bueno, eu creo que no caso da Groba, no caso da Baixo Miño, Valmiñor, aínda que non é xeral en todas as parroquias, hubo unha resposta social importante, unha gran movilización, e iso simbólicamente ten moita forza, porque podemos dicir, bueno, aquí vive non sei cantos miles de persoas, e só foron 1.000. Sí, pero esa foto que vimos aí ten moitísima forza, e cando miran nos dosieres de prensa o día seguinte nos despachos da Xunta, tremen os pés e máis cousas. E deben estar preocupados porque esa semana tuveramos unha reunión con Rueda con o tema das visitas dos bares, non? Hostelería, non? Dixo falou 10 minutos, só falou dos eólicos. Toda a reunión falou dos eólicos. E despois que tamén, como hai algunha sentenza que lle está dando para atrás, tamén eso tamén axuda a que
Claro. e que o tema este máis vivo, que non... Claro. Non sei, Sandra, se houve unha reunión tamén con Conde dos concellos, porque Conde organizou unhas reunións cos concellos para explicar as bondades desa lei de simplificación administrativa, como os concellos tiñan que facilitar a implantación de empresas e eliminar impostos e todo iso, pero ao final, eu creo que polo menos na de Coruña pasou iso, non sei, en Pontevedra, a xente saltoulle co tema dos eólicos, os alcaldes, as alcaldesas. Conte creo que falou tamén diso, sí, o que pasa que esa reunión non pude ir, era por coincidirme con outra. Ángela, cando estivemos ali no Rosal, Ángela o comentou, estivo, sí, sí. ela sí que foi, sí. Creo que ela tamén falou do tema. Eu tiña outra cita. E o Conde, o vicepresidente, que realmente quen manexa, bueno, as ordes de Feixóo, pero é quen manexa todo este cotado. Sí. Hai medio ambiente, eu son o portavoz de medio ambiente, no Apresas é unha compañera que leva o tema de enerxía no Parlamento, pero a de medio ambiente está missing, desaparecida, non comparece para nada, está, digamos, manexando todo o Departamento de Industria, de Enerxía, crear unha dirección de recursos naturais que eu xa lle chamo dirección de expolio, de exterminio do rural, porque ao ritmo que van, xa en vez de ter aquí especies protegidas, digamos, animais e plantas, imos ter que ter tamén especies protegidas humanas, non? Porque isto é arrasador. Pero sí que se lle nota que están preocupados e eu creo que van a empezar, que manexan tamén moi ben isto da propaganda, non? Sabemos agora como están denegando solicitudes de parques estatais, de parques eólicos estatais, para aparentar que están en contra. Están dicindo tamén que se están tramitando moitos, pero que non se van a autorizar todos. Sí, eso repite seguido. Sí, pero claro, é certo, non hai capacidade, iso dixeron a ministra, a presidenta de Rede Eléctrica, non hai capacidade material. Pensade que se están tramitando parques que representan máis ou menos 11.000 megavatios e hai instalados agora 4.000, é dicir que é unha multiplicación por case 3, é unha barbaridade, pero o ritmo é seguir así ata 2030, non? Que non hai capacidade no sistema, na rede eléctrica, para poder conectar toda esa enerxía, entón moitos van quedar polo camiño. Pero, ollo, van quedar polo camiño ali onde esa resposta social e oposición social. Tamén, iso vai ser determinante. Porque ao final os informes vai non saber de medio rural, de medio ambiente, de Instituto do Territorio, da Dirección Xeral de Urbanismo, de Paisaxe, de Sanidade, tal, de augas. Vai haber cantidad de informes que lles van permitir denegar as solicitudes. Pero vai depender tamén de outros factores, que son fundamentalmente a oposición social e a organización e a movilización e os custos que lle teña electorais ao Partido Popular. Entón eu creo que van a empezar a anunciar algunhas medidas así destas cosméticas, non? Que manexan tamén, posiblemente falen de ampliar as distancias dos 500 metros. En Alemanha, por exemplo, hai unha regra que establece que os parques teñen que estar a 10 veces a distancia da altura do aeroxerador. E que, perdona, unha cousa, eso que dicen de que Alemania en este momento produce máis enerxía da que... Eso é certo. Bueno, Alemania non sei. Máis enerxía da que pode consumir e que a está exportando, porque entre sí. Que se formaron moitos produtores consumidores, moitas sí. redes desas. E todos os megavatios que teñen instalados e todo tal, sí. E todo o solar que teñen desenvolto que non dan, o sea, que son excelentes. Sí. Como a nós. Un problema que a enerxía sobrante. Como a nós, que tamén exportamos. Bueno, non sei exactamente, non coñezo a situación, nin posiblemente exporten para os países veciños, non? Sí. Pero claro, neste momento, digamos, a densidade de implantación de enerxía eólica, se comparamos o Estado español, Galiza, non? E Alemanha, nós temos unha densidade de implantación de eólica tanto por kilómetro cuadrado como por habitante que é moi superior á da Alemanha, que é o país europeo que ten máis enerxía eólica. Nos estamos en 115 por aí, a Alemanha está en 75 megavatios por kilómetro cuadrado e o Estado español está en 45. Bueno, agora cambiaría nestes últimos tempos, pero estamos moi por diante. E, bueno, se colles algunhas zonas de Galiza están... Do mesmo xogo, o sea, que van a proxectar
todos os que poidan para que a mitad se queden polo camiño, pero se dedican. Claro. Falabas antes do Concello de Muras, pero da zona do Barbanza tamén foi unha das zonas que máis, porque todo o que a Serra aquela toda, Sí, Portosón, Ribeira, Boiro, toda aquela zona tamén están os eólicos, que bueno, Sí. incluso algúns eran de Frinsa, era a propiedade de Frinsa. Sí, hubo unha época que había empresas, no concurso do bipartito había moitas empresas galegas que estaban que eran adjudicatarias, porque ese era o objetivo, Ese é o que lógico. Feiraco, que as conserveiras, Sí. que Coren, que as empresas que xa están no rural teñan kilovatios para autoabastecerse e para facer negocio e para desenvolver máis proxectos industriais. Era a filosofía, e que é de filosofía de país, non? De sentido común tamén, e de que nos beneficiemos, en fin, todo iso desmantelouse por iso. Pero sobre todo que se estaba falando que non é o tamaño do que están falando agora. Claro, claro. Os eólicos Por iso que eu, efectivamente, se vedes o mapa, onde hai máis concentración de eólicos é na zona norte de Lugo, no Sistral e todo por aí, está Muras, Abadín, Ourol e todo por aí, na zona da Costa da Morte, e despois, bueno, agora na zona no que se chama dorsal galega, non? Que é un conxunto de cadenas montañosas que vai desde norte a sur, que vai hacia o Suído, despois, bueno, deriva tamén, vai cara a Portugal e cara aquí tamén, o Galiñeiro e a Broa, non? Esa é a zona máis apetitosa, pero despois están indo xa a outras zonas máis baixas, porque collen o vento a máis altura, non? Coas novas infraestructuras. Pero bueno, quero decir que nos anos 2001, 2005 non hubo grandes conflitos sociais, ainda que, bueno, eran parques máis pequenos, tiñan impactos, pero temos que asumir que calquera actividade ten impactos. Que pasa? Que hai que ordenar o territorio, protexelo, ordenar ben os usos, saber cales son as zonas productivas agrarias, gandeiras, onde ten que haber parques industriais, onde ten que haber espazos naturais protegidos. Iso debía estar ben feito, non? Non está. Pero ten que haber zonas para produción enerxética, solar, fotovoltaica, eólica e outras, non? Iso é indiscutible, e nós defendémoslo tamén. Non vayamos agora, o PP acúsenos diso, nós que non estamos en contra. Pois non, non estamos, porque xa o fixemos así cando estivemos gobernando, e tivemos moita xente en contra. Sabemos o que pasou daquela tamén, non? Que nos atacaban os grandes poderes económicos, pero tamén sectores superecoloxistas, con aqueles discursos tamén tremendistas, non? De que íamos acabar co país. En fin, que iso é a política, e imos ter xente que nos vai criticar, pero nós temos que ter as cousas claras e defenderlas, e ser coherentes e facelas de maneira ordenada, racional e respetuosa, e pensando sobre todo en que se hai impactos, que os beneficios queden aquí e que se beneficie a xente que vive nas zonas onde están esas implantacións industriais. Sobre todo tamén cando o do plan eólico do bipartito, cando o Feijóo entrou no goberno, hubo sentenzas de que hubo que pagarlle a empresas. Tiveron que pagar en indemnizacións por as empresas adjudicatarias daquele concurso, porque non recurriron todas, claro, porque algunhas xa vistes o abrazo de Sánchez Galán con Feixóo na praza do Obradoiro, non? Na toma de posesión. O presidente de Iberdrola veu correndo nun avión a Galiza para darlle un abrazo a Feixóo, claro, tiña que agradecerlle o tema, non? Pois ben, pagáronse máis de 3 millóns de euros de indemnizacións polas adxudicacións do concurso do bipartito que as empresas reclamaron, porque despois o PP fixou outra adxudicación no 2010, que a maioría deses parques están sen facer, son estes que veñen agora todos xuntos, e houve que indemnizar esas empresas. Estes dalles igual, porque a xustiza dixo que era legal ese concurso. Con toda a campaña que fixeron, houve unha sentenza ao Tribunal Supremo, foron ao Supremo, e declarou no legal. Entón, bueno, que aquí hai un sistema tamén de comunicación, non? E mediático, os medios públicos, que sabemos o papel que fan, pero a parte dos públicos están os medios que agora se chaman concertados. Non son medios privados, están concertados, están pagados tamén polo público, como os colexios, entón tamén están ao servizo do poder pepeiro, non? Pero, de todas maneiras, o mundo da comunicación tamén cambiou moito, a sociedade cambiou moito, e hai, digamos, outras maneiras de comunicación, outras correntes de comunicación que van por outras direccións e que fan que se poida chegar a moita xente, non? A parte do boca a orella, pois tamén a través das redes sociais e de outras fórmulas, pódese, digamos, contrarrestar ese discurso dominante que estáse facendo. Iso tamén explica, por exemplo,
a simpatía que está tendo o discurso do BNG, especialmente o discurso de Ana Pontón, en sectores da xente, sectores urbanos principalmente, sectores de xente nova, non? Porque se collemos os estudos demoscópicos, vese claramente como ata 30 anos, desde logo, é moi mayoritario, pero mesmo ata 40 anos a simpatía cara ao BNG, ese BNG especialmente, representado por Ana Pontón, é moi grande, non? Porque ademais ela ten un discurso, bueno, digamos, este novo BNG tamén, que eu digo que conseguiu, digamos, resintonizar unha parte importante da sociedade, ten un discurso máis fresco, un discurso máis moderno, un discurso tamén, ela insiste moito no tema da ciencia, da innovación, da tecnoloxía, no tema, desde logo, ecoloxista, na cuestión feminista. Bueno, hai unha serie de ingredientes importantes. A mellor a única pata que temos aí máis feble é o discurso económico, non? Que é o que temos que fortalecer máis, pero nos estamos agora nun momento, a 3 anos dunhas eleccións, no que temos que elaborar moi ben o proxecto, as propostas, non vale con formulacións así xenéricas, hai que traballar con equipos de xente que nos asesoren para chegar ao final desta legislatura xa co programa de goberno para poder aplicar o seguinte día. Iso ademais nos vivimos en Pontevedra, supoño que aquí tamén, como cambia a situación de ter todo moi ben pensado, elaborado para o primeiro día empezar xa a tomar decisións, porque en política sabemos que os tempos son moi importantes e hai que estar traballando nesa clave, non? E por iso é tan importante tamén contar con xente do ámbito enerxético que o estamos facendo, entre eles con Anxo Calvo, que foi unha das pezas clave do concurso do bipartito, e máis xente que nos ten que asesorar para elaborar esas propostas. E agora ven tamén o debate sobre a eólica mariña, que aquí posiblemente tamén toque na zona da Costa de Oia e da Costa da Guarda, e tamén empezaremos agora unha campaña tamén, sobre todo coa xente do mar, para abordar este debate. En Viana hai 3 en proba, que se poden ver a veces desde Sí, desde Oia vense, unha vez que fomos ali con Xuster, o noso concelleiro, víase, parece que están ali ao lado. E aí, polo que vin, houve unha sentenza xa por unha denuncia do sector da pesca, pola perda de ingresos, é unha sentenza tamén, pero bueno, ese é experimental, é un pouco para valorar. Aí o que din algúns xente experta é que o problema que ten Galiza, porque estes son parques flotantes, que temos moi pouca plataforma continental, que é moi estreita, porque despois desa plataforma, non? Que é un afloramento, non? Que ao mellor ten 10 ou 12 km, despois xa hai digamos, unha fosa enorme, que é onde está fundido o Prestige, que ten 1.000, 2.000 ou 3.000 metros de profundidade, non? Entón aí é moi difícil. Ainda que, bueno, noutras zonas do Báltico por aí están poñendo grandes plataformas de xeración eólica en zonas tamén moi tal, pero bueno, ese debate vai salir agora e teremos tamén que afrontalo. Pero agora estamos na terra, de momento. Bueno, pois nada, ata aquí chegamos. Moitas grazas pola presenza, pola participación, polas ideas, e seguiremos traballando nesta batalla tan importante. Gracias.